Estamos aquí en Burela, estamos con Pablo, con Vicente, membros do equipo, non, de Desafío Galicia. A verdade é que foi un día moi duro, demasiado duro. Xa dende a saída ali na Praia das Catedrais, como podedes ver nas fotos e en vídeos que hai ondas de 3 metros de altura. Despois tivemos a mala sorte, bueno, non era mala sorte, as previsións estaban aí, sabíamos que íbamos ter vento de cara, o que pasa que non contábamos con tanto, houbo registros de ventos de 32 nós, e a verdade é que eso retrasoume moito, tal que así que tiven que descansar, arrimarme á costa, descansar, para poder continuar despois, porque de verdade a unha distancia que iba de unhas 4 millas era prácticamente inviable, había moito vento, pero bueno, a verdade é que estou moi contento porque conseguímolo, é a primeira etapa, queda todo, non? Eu xa estou pensando xa na etapa do xoves, que é realmente a que me quita o soño, pero estamos aquí, pois mira, chegamos, agora vamos a descansar para mañán, que mañá será a seguinte etapa, que será dende Xove ata Vicedo. Esperamos que, bueno, que mellore un pouco, sobre todo o vento, porque o mar non nos influe para tanto, solo nas saídas e nas chegadas. Agardamos que o vento nos dé unha tregua, confiamos en ter sorte mañán, bueno, pois poder seguir enseñando Galicia, de como estamos facendo, non, dunha forma distinta, e que se sepa realmente por o que estamos aquí, que é para recaudar fondos, para seguir traballando as nosas escolas deportivas, o noso clube, ca Asociación Raiolas de Lugo. Bueno, como curiosidade do día, a altura da praia de Lóngara, acercouseme unha lancha uns pescadores, é curioso, non? Dixeronme se me remolcaba e, bueno, eu contestei, non, que vou para Portugal, e a verdade é que os pobres paisanos, eu penso que se puxeron a temblar. É a anécdota, digamos, graciosa do día, non? Despois de todo o mal que o pasamos na saída, pois foi gracioso. Un saúdo.